Doutor Tourón está a ser a localización na que máis frecuentemente se rompen as tubaxes de auga provocando peches de suministro que afectan aos veciños. Dada a frecuencia desta situación, dende o Concello están a valorar a posibilidade de renovar a rede de augas municipais que na actualidade conta con 40 anos. Que sabemos que é un tramo de tubería que vai dende o cruce de Vista Alegre onde empeza o Doutor Tourón hasta a rotonda da Glorieta da Marina Española, que é unha tubería bella, que ten en torno a 40 anos, e as cousas duran o que duran. Por desgracia, hasta ahora, si é verdad que cando temos episodios de roturas, veñen como 2 ou 3 seguidos. No caso da última avaría, comezou ao redor das 4:30 da tarde do sábado e non foi ata preto da 1 da madrugada do domingo cando foi arranxada. O edil de Obras Lino Mouriño sinala diferentes motivos que afectan as tubaxes, como a presión da auga na zona. Agora, Rabella busca coñecer o custe total desta mellora e buscar o financiamento tamén necesario para poder levala a cabo. Sabemos, desde sempre dicíamos, supoñíamos que supoñía moito coste. A decisión que tomamos onte de pedirlle á empresa concesionaria Espina e máis aos técnicos municipais que fan unha valoración real do que costaría cambiar ese tramo de tubería, ca complicación de que, cando abres, sempre te encontras previstos, pero máis aí temos redes de fibra, de gas, de luz, de saneamento, pluviais, vai moitas cousas por aí abaixo, eso encarece moitísimo, non? Sempre falábamos, supoñíamos que era moito, queremos saber canto moito é eso. Unha vez que sepamos o que supón, trataríamos de buscar financiamento, ou a través de vías de subvencións, ou a través da Diputación, ou outras entidades, ou mesmo nos propios orzamentos deste ano que estamos pendientes de presentar ao resto dos grupos o Goberno. Capacidade de endebedamento temos o Concello, que a situación financiera é boa, e, mellor igual podemos chegar a un acordo de decidir de pedir un crédito necesario para facer esta obra, que eu quero pensar que todo o mundo a ve necesaria, porque, son inconvenientes que generamos aos veciños, e non podemos obviar de que é unha tubería principal que abastece de auga a todo o sur do Concello, non? Dende Rabella lamentan as molestias ocasionadas aos veciños.